realmente o libro é máis de relacións interpersoais que de adaptamento de outros temas. E hai un primeiro texto que quero compartir con vos que di: do canibalismo tivemos indicios ao sangrar coas nosas palabras, vítimas dun cruel magnetismo. E despois un segundo texto: na compilación das palabras miramos alén, sen tocarnos, lacerando a pel irritada xa polos golpes, repetindo o noso amor-odio con sonoras gargalladas. E deste libro que este sí que é abertamente máis políticos, non? Donde quería efectivamente falar do que vos comentaba anteriormente, titúlase A crise irreductible, e quería falar efectivamente non da crise económica que se nos vende, sino da crise persoal, da crise ideológica. O discernimento, víctima dun ollar estrábico, confeccionando sorrisos con forma de poema ausente. As cadeiras de lao vino, vivo discretamente sobre mantéis de cadros proletarios, comendo frangulles de pan e queixo. Concírneme a luz tenue, a roupa interior espira, baixo unhas calzas penduradas de sorrisos sobre a pele. Demostro que tamén sei morrer en noites de pedra. Pertenzo ás fronteiras do medo, a crise eterna, irreductible. Pertenzo e pertencemos nós a un país sen estela propia, cincento e inseguro, aplacado polo desexo asumido de ser como a xente. Isto de ser como a xente é unha expresión que sempre nos dicía a miña nai, que nos repetía que había que ser como a xente, porque senón en un momento en que xa non era como a xente tiña problemas. Entón, e sobre todo a miña irmá dicía que ti non te fagas ver, hai que ser como a xente. Moi ben que sí. Entón, de aí ven ese desexo aflacado de ser como a xente. Bueno, e despois deste libro un último que lle chamei Apocrofaxia 1, o acto de buscar alimento fora do libro sagrado. E ten unha introducción que di: se ben a inocencia ten sentido só para aqueles que utilizan a xustiza como arma, a salvación non é máis que un instrumento utilizado polos xustos para impoñer a propia visión do mundo. E o poema di: estou tan limpo de inocencia que non xulgo os culpables alén da causa subxacente do delito. Non mido xa a xustiza polo sufrimento do reo, nin procuro eufemismos para a vinganza. Porque non me debo a salvación, pois álmome de servir a unha figura paterna, sempre por riba de todos os males, que o son porque doen, malia que quen os inflixe non será xamais xulgado. E, para rematar, quería facer referencia a un dos últimos filmes, das últimas películas que a min me impactou máis, que é unha película rodada íntegramente en Mongolia, de feito é unha película, digamos, mongola, en que os directores son británicos, que se chama Karak, e é justamente a erradicación por parte do goberno de toda unha cultura, ¿no? Da cultura nómade mongola. E nesa película hai unha rapaza que lee un texto que comeza dicindo que hai algo mal aquí, hai algo que está errado. E eu utilicei ese primeiro verso da rapaza que lía un poema
para escribir eu este. Coa convicción de que hai algo errado aquí. Errado tamén nas páxinas que deitan pesares abstractos dunha crueza que rara vez chega a describir a realidade cáustica da que naceron. E dificilmente mostran o sangue que din conforma os seus trazos. Hai, efectivamente, algo errado aquí, onde o animal agoniza e morre a estepa nómade. Algo errado, onde medra o ermo e o silencio. Algo errado nas arestas que os solteiros erosionan. Errado no mar que acala as vagas na rompente, nas olladas que se abaixan temerosas, nas voces lonxínquas que asoballan, nos fillos que piden e as nais que calan, nos homes que reciben e nas necesidades de ambos. Algo errado na luz, na choiva cando escampa e a razón que a motiva, no que agachan as aromas, na forma das mans sobre o rostro, na solerma paternalista, na ignorancia obstinada que proe e goberna, na incultura que seduce e fascina. Hai algo errado aquí, que non responde ao meu sangue vertido, as miñas vaguas deitadas no aire, ao meu sacrificio, nin o de tantos e tantas outras que morremos por descubrirnos a maneira de ser un pouco máis nós.